A empresa Sky Data SL acometerá a renovación da maquinaria do aparcadoiro do Centenario, dotando de dispositivos que permitan o pagamento electrónico mediante diversos sistemas, como a introdución da matrícula ou códigos QR. Ademais das vantaxes para os usuarios, este novo sistema permitirá optimizar a xestión por parte do Concello, que disporá dunha unidade de control local con acceso en tempo real ás funcionalidades do sistema. Elaborarase unha base de datos coas lecturas de matrícula, imaxe do vehículo, número de etiqueta ou abonado e data e hora de entrada e saída. O importe da adxudicación ascende aos 163.000 euros e a empresa disporá dun prazo de 2 meses e medio para a implantación dos novos equipos. Haberá unhas novas barreiras de acceso, haberá uns caixeiros automáticos digitais e tamén dispoñibles para pagar con medios electrónicos e, por tanto, procederemos a esa reforma integral de todo o estacionamento do Centenario para que o servizo que se lle presta á poboación de Ribeira e de toda a comarca que nos visite pois sexa o máis axeitado. Con esta adxudicación o Concello avanza na renovación integral do aparcadoiro para mellorar o servizo. Súmase a actualización das tarifas e a contratación do servizo de conserxería que permitiu abrir as 24 horas.